Chamame meroga de pescadoire. Gustame moito a feira do Encaixe, porque mire, facémonos moitas amistades. Amigas das de Camelli, amigas as Sabiñanas, amigas de Camariñas, amigas da Ponte do Porto, amigas estranxeiras. Somos todas como unha familia. Me gusta moito a mostra do Encaixe por iso. Que se quera salimos da casa e divertímonos só. O panillo para facer para miña filla, para renunciar as roupas, mas para miña neta. E fixen un vestido de Encaixe para a primeira comunión da miña neta, e o panillo para renunciar a miña casa, e para renunciar a roupa. Eu prefiro que a miña neta panille, porque tamén eu, miña nai panillou, e eu coño a tradición da miña nai, e a miña neta, e a miña filla, súa avó tamén aprendía a panillar, e eu quero que a miña neta aprenda.